Ola, boas tardes, son Carlos Negro e estou aquí no Culturgal da Coruña en decembro de 2008 aquí no stand da ELEGA, da Asociación de Escritores en Lingua Galega. Para todos vós, pois preséntome, son poeta ou intento selo. Estou moi contento de estar aquí neste momento falando para todo o que queira escoitarme e dicirvos que, en primeiro lugar, se estou aquí para animar a que todo o que me escoite que se achegue á literatura galega e, sobre todo, especialmente a poesía contemporánea. É dicir, máis que como escritor, gustaríame animar a todo o mundo, como lector, a achegarse a nosa literatura, e especialmente as páxinas de poesía. Veño de ler estes días un libro magnífico que é o último dun poeta da Costa da Morte, de Rafa Villar, por exemplo. Cito porque me parece un libro excelente, que é o de Migracións. Entón, antes que recomendar que me leades a min, prefiro recomendar a Rafa, por exemplo, que o acabo de ler. E no meu caso, pois estas últimas semanas acaba de sair un libro novo, o meu cuarto libro de poesía publicado, que se chama Cultivos Transxénicos. É un libro que o título, indica que trata un tema de actualidade, non? Vende de recibir un premio, pero, eso é quizáis o menos importante. É un libro do que estou moi satisfeito e no que, analizo un poquinho as relacións, fago unha viaxe, unha especie de crónica social desa viaxe do que podíamos decir ese mundo da Galicia interior, das aldeas tanatorio, onde só quedan os vellos, a este novo mundo que rodea as cidades, que son as cidades dormitorio. Entonces, para min era unha viaxe sentimental desde as aldeas tanatorio, onde está a memoria en moitos casos dos nosos avós, polo menos no caso dos que rondamos os 30 anos, a ese mundo das cidades dormitorio onde nos instalamos e onde empezamos unha nova vida, non? En esa viaxe fago un balance de todo o que gañamos e de todo o que perdemos polo camiño, non? E tamén un balance sobre a memoria e a desmemoria, sobre os cambios e todo o que imos perdendo, non? Non desde unha perspectiva nostálxica, senón simplemente de análise e de crónica. E para quen queira chegarse a miña obra, pois invítovos a ler Cultivos Transxénicos. Pero tamén, como vos dixen antes, calquera dos poetas que están publicando hoxe en día en Galicia creo que merece unha lectura pola noite antes de irse para a cama, media oriña, 15 minutos, que se pode ler un poema facilmente, ou que entredes en calquera dos blogs da literatura galega que tratan este tema, e aí atoparedes pequenas alfaias e pequenas xoias. E nada máis, grazas por escoitarme e por verme, sabede que sempre atoparedes en min alguén que defenderá a poesía galega como un dos chanzos do noso mundo contemporáneo. Ata loguiño.